Bueno, boas tardes a todos e a todas, benvidos. Antes de nada, quero hoxe presido eu o pleno este ordinario. Disculpade a ausencia do alcalde, cousiñas de última hora estritamente personales, non pode asistir, o cal delegou a presidencia en min e trataremos de resolvela da mellor maneira posible. Damos comezo ao pleno ordinario do mes de marzo coa seguinte orden do día. O primeiro punto é a aprobación da acta número 4/2025 do pleno en sesión ordinaria do 27 de febreiro do 2025. Está a ata subida, non sei se podedes consultar, se hai algo que añadir. Sí, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Grazas a todos e a todas os que aquí estamos representados no pleno e grazas ás persoas que nos ven desde as súas casas. Como ven sendo habitual nos últimos plenos, dendo Grupo Municipal Socialista, votamos en contra da aprobación das actas porque seguimos sin recibir resposta ás preguntas e cuestións que formulamos nos plenos, que presentamos por rexistro, unha situación que lamentablemente se ven mantendo ao longo da legislatura. Consideramos que esta falta de resposta non só vulnera o noso dereito como representantes municipais a obter información veraz e transparente, senón que tamén supón un menosprezo á veciñanza de Rianxo que merece coñecer a realidade da xestión municipal. Reiteramos a nosa exixencia de que o Grupo de Goberno cumpra coa súa obriga de responder de maneira clara e precisa a todas as cuestións formuladas, garantindo así a transparencia e o respecto ao debate democrático. Mentre esta actitude de opacidade persista, veremos obrigados a seguir amosando o noso rexeitamento á aprobación das actas e así garantir que haxa un debate político plenamente garantista e respetuoso. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Pasamos ao punto número 2. Damos conta da resolución da alcaldía e das actas da Xunta de Goberno que vai dende o día 1 do 2 do 2025 hasta o 28 do 2 do 2025, que comprenden os números do 111 ao 259. Tamén damos conta da acta número 3 da sesión ordinaria do 6 de febreiro e da acta número 4 da sesión ordinaria do 20 de febreiro. Pasamos ao punto número 3, que é a ratificación da resolución da alcaldía 226/2025 da aprobación do prego modificado asinado o 20 de febreiro para a suministración do mobiliario para o Pazo Martelo como biblioteca municipal. Temos que ratificar, por dicirlo de alguma maneira, requírenos algunhas cousiñas. Neste caso é unha parte, un requirimento pequeno en forma técnico, no cal non afecta para nada nin a cuantía, nin o proxecto. De feito, a razón que nos requiren dende a Diputación figuran que, dinos que no proxecto aparecen marcas comerciais, o cal é un requirimento estritamente técnico e eliminaronse e volveronse a mandar, pero sí que nos piden a rectificación no pleno. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Si queredes, perdón. Damos un turno de palabra. Ten a palabra a voceira do BNG. Moitas grazas e moi boa tarde a todos e a todas. Nada, nós simplemente queríamos comentar que non tivemos acceso a este prego modificado. Non sei se por erro ou non temos que ter acceso. Simplemente queríamos saber un pouco en que consiste, ainda que aí están o resumo, saber así un pouco detallado.
se non tuvestes acceso, ao mellor foi un erro de secretaría, porque creo que incluso o primeiro día cando convocamos ao pleno non vos chegaba a documentación. Entendemos que despois creo que vos chegou toda por correo electrónico, me parece, non? Ou non? Houve un problema, pero cando sexa así, cando vexades que se trae algo a aprobar e non tedes constancia ou está mal publicado, facédenolo constar por un email ou por chamadas, e non hai ningún problema en calquer documentación que pidades facilitárvola. Disculpade. Ben, certo é que o lunes pola tarde detectouse que no portal de cargos electos non subeu a documentación, e creo que o martes pola mañá estaba xa susanado. Non sei se faltaba, neste caso, isto non estou seguro, o dito pola secretaria. En caso de que notedes que falta algo, pois comunicádeo e envíavosevos de inmediato. Continuamos. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, ahora, perdón. Bueno, boas tardes a todos. Sí, eu tamén tiña aquí unha anotación, que nos gustaría que os textos que estaban e as modificacións, entre que se foran pequenas, que se subiran tamén á plataforma. Como non a vimos, sí que é certo que na ratificación aquí, bueno, xa se indica que son uns cambios insignificantes, pero, bueno, ainda así, todo o que veña a pleno debe estar colgado na plataforma. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor presidente. Vemos que xa non é necesario ter a documentación para emitir o voto, pero entendemos que o que corresponde ante a falta de información sería retirar o punto da orde do día e poder dispoñer desa información e depois facer unha valoración como corresponde. Nos non sabemos se é por erro noso ou porque non tuvemos acceso, pero que tampouco sabemos nada do proxecto, en que sabemos que hai unha cuantía que se vai destinar ao mobiliario do Pazo de Martelo, pero non temos constancia de nada. E do prego moito menos, co cual ao final imos levantar a man ou non levantala sin saber moi ben o que temos que facer, co cual o posicionamento do Grupo Socialista eu creo que é solicitar que se retire este punto da orde do día e facelo de forma correcta. Eu creo que non ten que ver unha cousa con outra. Eu creo que o que se levou no seu día era o pós, e neste caso é unha cousa totalmente distinta. Eu podo entender que falte esta documentación, podo entendelo. Estritamente o punto non se vai retirar, estritamente insisto que non varía nin o proxecto nin a cuantía, a cal xa foi sometida a pleno e foi aprobado. Eu, sen máis, non vamos a retirar. Entonces, en que varía? Para poder emitir un voto. Se non temos acceso a información, directamente imos a votar. Imos a votar a ratificación do mobiliario que nos require a Diputación, a modificación dunha parte, vou non dicir así, insignificante técnica, do cal nos din que aparecen, nos pregos aparecen unhas marcas comerciais que non deben de aparecer. Retiráronse, non modifica nin a partida económica, nin en sí o que é o proxecto. Por lo tanto, ese é o que imos a votar. Pasamos á votación. Ahora sí, votos a favor, abstencións. Continuamos co punto número 4, que é unha moción do grupo do BNG sobre as intervencións municipais nos núcleos rurais. Ten a palabra o voceiro do BNG. Moi boas tardes a todos e a todas. Nós, dende o Grupo Municipal do BNG, teremos esta moción ao Pleno basándonos en algunhas actuacións
tildando a chapuceiras que se realizaron en algúns núcleos rurais, a cal non se lle houbera consentido facer de formas similares a un propietario dunha vivenda, que, bueno, tamén é certo que botamos de menos, non? Debe ser as únicas fotos que faltan do concelleiro de obras ou incluso do alcalde realizando obras, pero, bueno, en todo caso, para evitar estas actuacións no futuro, pois paso á exposición de motivos. A normativa urbanística prevista na Lei do Solo de Galicia 2/2016 do 10 de febreiro prevé que os concellos exercerán como competencias propias a xestión, execución e disciplina urbanística, protección do patrimonios históricos, promoción e xestión da vivenda de protección pública, con criterios de sostibilidade financiera, conservación e rehabilitación de edificación. A mesma lei, no artigo 5, establece como fin da actividade urbanística, entre outros, preservar o medio físico, os valores tradicionais, as sinais de identidade e a memoria histórica de Galicia. A través dos instrumentos de planteamento, os concellos teñen a responsabilidade de dar forma aos distintos obxectivos de sostibilidade, salubridade, adecuación paisaxística e medioambiental e protección de valores inherentes a todos os elementos do patrimonio histórico e popular. Neste sentido, os concellos teñen a responsabilidade de protexer todos eses valores ante actuacións da iniciativa privada e, en consecuencia, teñen a responsabilidade de que as súas propias actuacións sexan exemplares e pedagóxicas. O Concello de Rianxo é un territorio especialmente rico, tanto polo número de núcleos rurais que se preservan habitados e pola diversidade e riqueza patrimonial, histórica, medioambiental e paisaxística, casas e anexos, cruceiros, lavadoiros, fontes, pombais, graneiras, etc. Como responsables municipais deben de enchenos de enorme orgullo o esforzo que se está a realizar para a rehabilitación respetuosa de casas e anexos, que cun importante esforzo económico están a realizar os nosos veciños e veciñas. En consecuencias con isto, hai xa algún tempo dende o Concello se ten procurado actuacións dentro de núcleos que sexan partícipes e colaboren nese esforzo de recuperación e a valoración de todos os valores dos núcleos rurais. Dentro dos núcleos, ademais de actuacións de recuperación de elementos de patrimonio, cruceiros, fontes, lavadoiros, tense reutilizado un esforzo importante para sustituir o pavimento de asfalto por pavimento no que predomine o uso da pedra de acordo con diversas solucións técnicas e económicas. Dende o BNG, por todo o exposto, entendemos que este esforzo de realizar actuacións municipais que colaboren no esforzo e dignificación dos núcleos tradicionais debe de manterse como unha responsabilidade e unha obriga ante o que significa o propio patrimonio e ante o esforzo que os propios veciños e veciñas están a realizar. E por todo isto que propoñemos o seguinte acordo: instar ao Grupo de Goberno a que convoque a Comisión de Urbanismo para que se acometa a elaboración de criterios de actuación na realización de obras de pavimentado e abastecemento dos distintos servizos que sexan respetuosas e acordes cos valores patrimoniais, históricos e paisaxísticos de cada un dos núcleos rurais tradicionais do noso Concello. Moitas gracias. Ten a palabra o Concello do Partido Popular. Moitas gracias. Nós, desde o Grupo Partido Popular, entendemos que as actuacións de obras e servicios deben ter en conta a singularidade arquitectónica xunto co seu patrimonio e actuar en consideración tentando aumentar o valor para o disfrute dos veciños e usuarios. Cando se comete unha serie de obras hai que ter en conta o entorno no que se van a desenvolver. Estamos de acordo en que hai que intentar preservar os valores culturais que temos e darlle valor cas obras que se vayan a realizar. Tamén somos conscientes que ese tipo de actuacións son máis caras, pero eso non debe ser un pretexto para non poder acometelas e mellorar os núcleos nos que vivimos. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Presidente, o Grupo Socialista comparte a importancia de protexer e poñer en valor o patrimonio histórico, ambiental e paisaxístico dos núcleos rurais e urbanos de Rianxo.
Con todo, a exposición de motivos deste momento carece dun criterio claro e riguroso para establecer medidas concretas que garanta unha xestión eficiente e equilibrada dos recursos municipais. Unha normativa urbanística que se cita establece principios xerais para a súa aplicación, pero a súa aplicación require un marco de planificación riguroso que contempla non só unha protección patrimonial, sino tamén a viabilidade técnica e económica das intervencións. Debe basearse nunha análise seria e detallada das necesidades reais do municipio, evitando actuacións improvisadas ou condicionadas por preferencias subxectivas. Xa o fixemos en comisión informativa, señor presidente, e o reiteramos hoxe aquí en pleno. Eu creo que vostedes, esta moción surxe a raíz dunha situación que se dou nun dos núcleos, encantado de que se melloren, hai que poñelo por diante para evitar despois calquer malentendemento ao respecto, e o que teñen que justificar vostedes é para tranquilidade nosa e poder seguir avanzando e confiando neste goberno, é explicarnos que as execucións que se fixeron en Brión son as correctas. É fundamental ter en conta que a xestión municipal debe atender á totalidade das necesidades da veciñanza, garantindo que as intervencións en materia de pavimentación e servicios se realice con criterio de equilibrio territorial, sustentabilidade e eficiencia orzamentaria. Non se pode gobernar baseándose únicamente en principios xerais sen un plan detallado que establezca prioridades e mecanismos de execución realista. Por todo isto, consideramos que antes de iniciar a creación de novos criterios de actuación, compre realizar un estudio riguroso do estado actual das infraestructuras dos nosos núcleos rurais ou urbanos con afectación patrimonial ou de especial interese para este concello, así como unha avaliación do impacto técnico e orzamentario de calquera medida que se propoña. O Goberno municipal debe asumir as súas responsabilidades cunha planificación seria e non con medidas illadas dentro do marco global de actuación. Co obxectivo de mellorar a xestión da rehabilitación e conservación do patrimonio dos nosos núcleos rurais, o Grupo Socialista propón a seguinte modificación dos acordos. Instar ao Grupo de Goberno a que, ademais da convocatoria da Comisión de Urbanismo, se inicie un proceso de reestruturación da Oficina de Rehabilitación de Rianxo. Actualmente está desmantelada. Insta ao Grupo de Goberno a iniciar a modificación da ordenanza, cito, Ordenanza Municipal Reguladora das Axudas para a Rehabilitación dos Edificios e Vivendas nas áreas de rehabilitación integrada dos núcleos de Rianxo, Fincheira e Rianxiño. E como punto 3, incluir nesa creación da comisión mixta que os convocantes poidamos en calquer momento poder constituir esas reunións e instamos ao Grupo de Goberno a que se convoque esa comisión que se propón nun plazo de 2 meses. Expoñemos esta situación porque, ao final, ao longo desta legislatura, levamos expoñendo a necesidade de convocar comisións mixtas porque carecemos de información e vemos que en ningún momento se están levando a cabo. Entonces, eu creo que temos que velar un pouquiño por os intereses da veciñanza, velar un pouquiño tamén por o labor da oposición e poñer este tipo de situacións encima da mesa, porque senón, ao final, o caixón das mocións que presentamos será, en vez de un caixón, será unha caixa. No caso de ser aprobada, evidentemente. Esta reestruturación debe analizar a viabilidade para ampliar a ARI a outros núcleos con valor patrimonial e establecer criterios técnicos que permitan compatibilizar a rehabilitación con medidas de accesibilidade, eficiencia enerxética e mellora calidade de vida da veciñanza. Deste xeito, apostamos por unha planificación ordenada, realista e con rigor técnico, garantindo que calquera medida de rehabilitación sexa efectiva e beneficie o conxunto da veciñanza. Dentro do Partido Socialista non vemos mal que se celebre este tipo de comisións, mas creemos que se debe avanzar nun sentido a longo prazo e evitar criterios subxectivos, máxime cando falamos dun goberno sen maioría. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o concelleiro de Obras de Rianxo Común. Boas tardes a todos. Todos podemos coincidir en que levar a cabo a renovación do firme nos accesos das diferentes aldeas con outro material de pavimentación diferente ao asfalto en quente, como o empedrado mediante adoquíns ou lousas ou empregando formigón polido, podería resultar estéticamente máis acaído
e mesmo máis duradeiro no tempo. Pero a realidade é que un concello pequeno, ou polo menos este, non é quen de arranxar con fondos propios os núcleos rurais con ese tipo de solucións polo elevado custo que supón. Outra cousa sería algunha actuación no marco de grandes plans de obras, como foi o Plan E. No marco local se efectuaron diferentes actuacións de lousado en varias aldeas fai algo máis de 20 anos. Dende esta Concellería de Obras e Servicios intentamos que os núcleos rurais volvan a ter uns accesos decentes. É claro que nos gustaría empedrar os núcleos rurais, pero creemos que a mellor solución que se pode dar aos problemas de accesibilidade nestes núcleos é a sustitución deste asfaltados en mal estado, cheos de fachancas, por outros asfaltados en condicións, que permita aos veciños ter un mellor acceso ás súas vivendas. Por lo tanto, nós neste punto vamos a abster. Quería recalcar ao voceiro do PSOE que, por suposto, que todas as obras que se fan dentro do Concello cumplen as normativas vigentes. Moitas gracias. Antes de nada, vamos a abrir un turno de palabra. Antes de nada, quería saber se vai a incluir os puntos as emendas do Partido Socialista. A ver, en principio non estaríamos dispostos a incluílo porque eso do que ti falabas eu creo que podemos perfectamente tratar na convocatoria desa comisión de urbanismo, quedar aberta a especificar máis nas zonas das que ti falabas. Entón, eu creo que deberíamos avanzar sobre esa creación, empezar a falar sobre o tema e ir definindo un pouco e facendo esas valoracións das que ti falabas. Moitas gracias, Partido Popular. Sí, nós tamén vamos por esa línea. Nós apoiaremos a moción do bloque tal como está feita e a partir de aí empezaremos a traballar no derroteiro destas melloras urbanísticas. Moitas gracias. Gracias. Partido Socialista. Gracias, señor presidente. O que tratamos é exactamente de ter a nosa capacidade de poder convocala. O que se está manifestando é que hoxe o vimos no primer punto. Chegamos a un pleno sin valoración ninguna, votamos un punto sin ter a documentación. Era un pouquiño para velar por os intereses da oposición e que tuéramos a capacidade de poder nos convocar esa comisión mixta e expoñer os temas sin depender do goberno. Por que? Porque non se convocan xuntas de voceiros, non se convocan as comisións informativas, non se constituen as comisións mixtas que se propoñen. Entón, ao final, o que vamos a conseguir é que esta moción sea aprobada e se meta outra vez no caixón das mocións. Levamos 2 anos cunha comisión número 6, que é a comisión para facer a valoración das mocións. O Partido Socialista creo que leva máis de 30 mocións presentadas e a día de hoxe non sabemos nin como está a primeira. Entonces, creemos que temos que intentar modificar un poquinho a perspectiva da moción, intentando velar un poquinho por os intereses da oposición, porque o grupo de goberno evidentemente non vai a enviar por eles. Matizar un poquinho as palabras que dixo o voceiro de Rianxo en Común. Había algún orzamento entonces para saber canto custaba o empedrado de Brión? Evidentemente temos claro que ca dinámica actual pois claro que non se pode levar a cabo. É dicir, se dispoñemos de 518.000 euros para gasto corrente, para facer ademais este tipo de execucións nas aldeas, o que non podemos é destinalo a facer, cando lle correspondería facer 10 obras, pois facer 15. O mellor a decisión é facer menos obras de calidad e que non pase o que está pasando en Pousada ou en Quintáns. En Pousada, creo que desde novembro de 2023 ibas a pasar a repasar e a día de hoxe Pousada está exactamente igual que vai haber 2 anos. E en Quintáns igual, ao final as obras van como van, eu non sei se se está facendo o seguimento ou non, nos ímolas a revisar cando podemos e como podemos, e vemos que hai carencias. Entonces eu creo que é preferible facer menos e facelo ben, e facelo xa con vistas a
a un futuro, non ter que andar depois a retocar, a repasar, porque eso ao final pues, o que leva é a maior gasto e a incomodidade veciñal, co cual eu creo que esa disculpa para non executar unha obra como correspondía en Brión, eu creo que non é a correcta. Podemos dicir que é decisión de goberno e xa está, non hai que dar máis explicacións. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Dame a palabra ao voceiro do BNG. En referencia ao que falaba o concelleiro de Obras, eu creo que, aparte de ser un análise un pouco abstracto da situación, porque esta moción non se refire a ningún núcleo en concreto, sino que fala un pouco de certas actuacións, eu creo que o exemplo que dan como concello facendo ese tipo de obras a veciñanza que sí ten e o estamos obrigando a que teña que invertir unha serie de importe importante a hora de facer as súas reformas, creo que é pésima. Según o que falabas da convocatoria da comisión, nós o que sí que non teríamos problema por engadir un prazo, e eu entendo que si logo como oposición tamén teríamos a potestade de convocar a dita comisión. Entón, eso si o vedes millor a engadir un prazo de 2 meses, por exemplo, ou tal, para darlle suficiente tempo ao goberno a que proceda a convocala e tal, por nós non habría maior problema en que se engada eso de un tempo de 2 meses para que se convoque. Ten a palabra. Sí, por a nosa parte, eu creo que é interesante. Bueno, gustaríanos que se incluíran os tres, evidentemente, pero facendo un poquinho de ilusión ao que facías, eso foi exactamente o que fixo o Partido Socialista en novembro do 24, que é convocar un pleno extraordinario para poder obter a información, e o castigo que recibeu creo que é para recordar, vale? Entonces, nos actuamos con responsabilidade e apoyaremos calquera situación que se dea chegado ese caso, e tendemos a man aos grupos da oposición por si necesitaran o apoio do Partido Socialista para a súa convocatoria. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Entonces, á moción añadimos un segundo punto que sería por un período de 2 meses para convocar esa comisión. Sí. Sí. Bien, entón pasamos a votación. Votos a favor. Abstención. Votos a favor. Moi ben, moitas gracias. Pasamos á seguinte moción, punto número 5, que é unha moción do BNG de apoio á celebración do Ano Castelao en 2025. Ten a palabra a voceira do BNG. Moitas gracias. Bueno, nós hoxe traemos esta moción aquí a pleno porque, bueno, pensamos que este ano 2025, Ano Castelao, pues debemos celebralo, debemos ensalzalo como, bueno, que a importancia que ten, no, cun persoeiro como é Castelao e máis na vida, na vila natal que é este concello, non? E vemos un pouquiño con preocupación como, bueno, como se están facendo menos actividades ou menos actividades importantes das que pensamos que se deberían facer. Paso a ler a exposición de motivos. Podemos afirmar, sen ningún xénero de dúbidas, que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao é a principal figura política e cultural da historia contemporánea de Galiza. Unha condición que deriva dunha traxectoria vital guiada pola integridade ética, a loita contra todo tipo de discriminacións e desigualdades, a defensa dos dereitos nacionais de Galiza e a militancia no internacionalismo solidario. Todo o pensamento e a obra de Castelao emana do seu compromiso político e social, que o levou a participar activamente nas principais organizacións do nacionalismo galego. Primeiro, nas Irmandades da Fala, coa asistencia á primeira Asamblea Nacionalista de Lugo no 1918. E máis tarde, xa no período republicano, coa fundación do Partido Galegista, no 1931. A súa obra literaria e artística destes anos é plenamente consecuente coa toma de posición en defensa do país, da cultura, da lingua e das aspiracións de xustiza e liberdade do pobo galego. Nos anos 20, a súa actividade centrouse no ámbito cultural,
con creacións senlleiras como Cousas ou o álbum e a exposición Nós. E mediante a participación en iniciativas como o Grupo e revistas Nós, o Museo de Pontevedra ou o Seminario de Estudos Galegos. Nos anos 30, asumiu cargos de responsabilidade política no Partido Galeguista e exerceu como deputado nas Cortes da República entre o 1931 e o 1933 e a partir de abril de 1936. Neste período, centrou grande parte dos seus esforzos na expansión do Partido Galeguista e na campaña polo Estatuto de Autonomía, finalmente aprobado en plebiscito popular o 28 de xuño do 36. Un estatuto que non vía como un punto de chegada, senón como primeiro paso para o desenvolvemento do autogoberno de Galiza. Por este firme e inquebrantável compromiso co seu país, Castelao tivo que pagar un alto prezo. Primeiro, co desterro a Badaxós, entre 1934 e 1935, decretado polo goberno dereitista de Lerrouxo. A partir do golpe de Estado fascista de xullo do 36, momento no que tomou partido en defensa da legalidade republicana e de Galiza, sufrindo unha persecución implacable, materializada nun expediente de responsabilidades políticas, no espolio da súa casa e dos seus bens, nunha multa de 75.000 pesetas que tivo que pagar a súa familia, e na depuración como funcionario público. A persecución e o asasinato dos principais líderes do nacionalismo e do republicanismo galego, compañeiros e amigos seus, marcou fondamente a Castelao. Por iso, a partir de xullo do 36, un dos obxectivos centrais da súa vida foi a denuncia dos crimes da ditadura e a lembranza, dignificación e recuperación do exemplo das vítimas da represión franquista. Dese empeño, xurdiu a escolla do 17 de agosto, data do asasinato do seu grande amigo Alexandre Bóveda, como Día dos Mártires Galegos ou Día da Galiza Mártir. Deste mesmo compromiso naceron neses anos de guerra e exilio os álbums da guerra, Galiza Mártir, Atila en Galiza e Milicianos. As campañas de propaganda na URSS en 1938, Estados Unidos e Cuba, entre 1938 e 1939, e o asentamento definitivo con Virxinia Pereira en Bos Aires, a partir do ano 40. Malia a derrota e a enfermidade que o consumía pouco a pouco, aínda tivo asos para impulsar a creación da Irmandade Galega, no 41, para publicar o libro Sempre en Galiza, no 44, e outras obras como Os vellos non deben de namorarse ou As cruces de pedra na Galiza, para promover a fundación do Consello de Galiza, do que foi o primeiro presidente, para pronunciar discursos históricos como o Alba de Gloria, e para defender por todos os medios a aprobación definitiva do Estatuto Galego polas Cortes da República, obxectivo que non chegou a ver realizado plenamente. Toda a súa vida e a súa obra, depositada na súa maior parte do Museo de Pontevedra pola súa vontade e o empeño persoal de Virxinia Pereira, constitúen un inmenso legado político e cultural, que é preciso administrar e divulgar, facendo que os seus ideais se fagan realidade na Galiza de hoxe. Temos a obriga de honrar e celebrar a unha das persoas máis senlleiras da historia de Galiza. Temos a obriga de facelo sendo fiéis ao seu pensamento, á súa obra, e ao seu compromiso político, que constitúen unha unidade indisolúvel. O primeiro presidente de Galiza foi un demócrata íntegro e exemplar. Todo o que fixo e dixo Castelao ao longo da súa vida e en todos os lugares do mundo nos que estivo foi esencialmente política, ao servizo da nación e do pobo galego. Como deixou dito Virxinia Pereira, toda a arte de Castelao, debuxos, conferencias, son esencialmente política. Inmediatamente despois da súa morte, o franquismo iniciou a construción dunha versión manipulada de Castelao, enxalzando o creador e o artista xenial e atacando, ocultando ou minimizando a súa traxectoria e obra política. Continuar con esta visión distorsionada, convertelo nun mito desprovisto de ideoloxía e de compromiso político, utilizalo como estandarte en contra dos ideais que defendeu,
constitúe unha fraude histórica e unha negación do legado inmenso que nos deixou. Cando se veñen de cumprir 80 anos da publicación no exilio de Sempre en Galiza e da fundación do Consello de Galiza, considerado o primeiro goberno galego, e cando se cumpren 75 anos do seu pasamento en Bos Aires, o Grupo Municipal do BNG do Consello de Rianxo presenta a seguinte proposta. A Corporación Municipal do Consello de Rianxo solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello de Galiza como primeiro goberno galego da etapa contemporánea. Apoiar a declaración do 2025 como ano Castelao. E, por último, instar ao Goberno municipal a impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso con Galiza, a súa obra artística e literaria, e o seu humanismo e internacionalismo solidario. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Tal e como está plantexada esta moción por parte do Grupo do BNG, non poderíamos apoiala. O primeiro presidente de Galicia foi o primeiro que puido ser elexido democráticamente. Este foi Xerardo Fernández Albor, do PPDG. E iso, por desgracia, foi moito máis tarde do pasamento de Castelao. Coa chegada da democracia, froito dun amplo consenso e do traballo de moita xente, todos os galegos puideron acudir libremente ás urnas e escoller o primeiro Parlamento, que máis tarde escollería dentre os seus membros o primeiro presidente. No pasado mes de novembro de 2024 votouse no Parlamento Galego unha proposta para declarar a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao como primeiro presidente de Galicia de forma honorífica. Esta proposta foi votada de forma favorable pola totalidade dos grupos parlamentarios, o que representa a totalidade dos galegos. Posteriormente, tamén no Parlamento de Galicia, foi presentada outra proposta para declarar a Castelao como primeiro presidente de forma oficial, a cal xa foi rexeitada. Por outra parte, nunha sociedade libre e democrática, o presidente é elixido nunhas eleccións libres polos cidadáns, cousa que non sucedeu neste caso. En base a isto, o Grupo Municipal do Partido Popular facemos unha proposta de emenda para o primeiro punto. Sería eliminar o punto primeiro e sustituílo polo seguinte. A Corporación Municipal do Concello de Rianxo recoñece a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao como presidente honorífico de Galicia, respetando a resolución do Parlamento de Galicia como representante de todos os galegos. E no resto de puntos estaríamos de acordo. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor presidente. O Grupo Municipal Socialista de Rianxo reafirma o seu compromiso co recoñecemento de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao como unha figura fundamental da historia contemporánea de Galicia, cuxa trayectoria política, cultural e social trascende calquera sigla partidista. Castelao non pode ser recoñecido por unha apropiación sectaria, pois representa un legado universal de compromiso co país, coa súa identidade e coa súa defensa da xusticia social. A este respecto, debemos recordar as palabras que a nosa compañeira no Parlamento, Silvia Longueira, expresou, quen defineu o seu legado político e creativo como un patrimonio descomunal de Galicia, un patrimonio que pertence a toda a cidadanía e non pode ser obxecto de instrumentalización política. Advirteu tamén contra a concesión de títulos políticos como se fosen títulos nobiliarios, subliñando que Castelao non pode ser recoñecido como home, subliñando que Castelao debe ser recoñecido como o home que perdeu a arcadia da vida, pero topou o camiño para o futuro. Neste sentido, o Partido Socialista de Rianxo, o Partido Socialista de Galicia, presentou unha emenda para saldar unha débeda histórica co exilio galego, impulsando o estudio e difusión do Consello de Galiza como institución clave na loita pola democracia e o autogoberno.
unha reivindicación fundamental que hoxe volvemos a poñer sobre a mesa. Castelao foi, ante todo, unha figura do republicanismo galeguista e progresista e a súa memoria debe ser defendida con honestidade e responsabilidade. En base a isto, e vendo o sentido da moción, creemos que chega tarde, moi tarde, porque este aspecto xa foi debatido e resolto, non de forma favorable, sino cos votos en contra do Partido Popular. No espacio no que se debe debatir, ademais, que é no Parlamento galego. Dado o acontecido previamente no Parlamento de Galicia e para garantir a aprobación desta iniciativa que propón o Bloque Nacionalista Galego de Rianxo, propoñemos a inclusión da emenda que citamos anteriormente, que é impulsar o estudo e difusión do Consello de Galicia como institución clave na loita pola democracia e o autogoberno. Por moito que dende o PSDG de Rianxo se queira que Castelao sexa reconhecido de forma oficial como primeiro presidente de Galicia, os procesos legais deben ser outros e debatidos, como así foi noutros espazos. A consideración de Castelao como primeiro presidente de Galicia é un debate que require un marco institucional adecuado e unha revisión histórica rigurosa, que esa é a que plantexa o Partido Socialista. No que respecta á programación dos datos Castelao, en Rianxo, ao noso ver, a programación é escasa, mal difundida e xestionada con improvisación. Como é posible que se nos invite a un acto que se celebra o domingo e recibamos a convocatoria o venres á tarde? É dicir, se queremos fomentar a participación da veciñanza, se queremos fomentar a participación dos diferentes grupos que aquí estamos representados, había xente nese acto que tiña a invitación 10 días antes. Xa estaban avisados. En cambio, nós recibímola o viernes non sei se eran a 6, a 7 ou a que hora foi. Entendemos que hai unha falta de planificación e, ao final, o que reflicte é que ese acto non é un acto representativo para Rianxo. Éramos 10 personas nese acto, non había apenas veciñanza, co cual esa relación entre Castelao e Rianxo non vemos por ningún lado. Creemos que hai unha desconexión entre este goberno e a veciñanza de Rianxo, xa que non está participando neste tipo de actividades. Quizáis o modelo non sexa o máis atractivo para este pobo. Por todo isto, o Grupo Socialista demanda que o Concello de Rianxo impulse unha programación propia e máis ampla. Aínda estamos a tempo de facelo. É moito máis diversa. E, sobre todo, o máis importante, que sea por e para Rianxo. De nada lle sirve aos rianxeiros que o noso alcalde vai a Bonaval. Os rianxeiros queren disfrutar do Castelao rianxeiro. Coincidimos en declarar o ano 2025 como ano Castelao, sin dúbida, pero o curioso é que isto xa se fixo. A propia Xunta recoñeceu este ano como ano Castelao e o Concello de Rianxo apoiou esa proposta. Por iso, outra das emendas que propoñemos é a eliminación dese punto número 2. Rogamos a que se teña en conta a emenda que propuxemos antes como punto a añadir e solicitamos que se retire o punto número 2 porque xa entendemos que xa está feito. O Partido Socialista de Rianxo comprométese a traballar para que a memoria de Castelao non quede reducida a un exercicio retórico sen consecuencias, mas necesitamos diálogo aberto, crear espacios de entendemento. Poñía señor Bustelo, esperemos que se encontre ben, señor presidente, necesitamos espacios de entendemento. E que entenda que a oposición ten o seu traballo. Hai unha parte de fiscalización, unha parte de propostas e unha parte de diálogo. E ten que ser entendida nese sentido. Vostede o que pretende é anular a primeira e por iso parece que se acerca un pouquiño máis a vosa dereita, porque ese traballo de fiscalización, vímolo hoxe moi claro, non existe. Cando se emite un voto xa sin ter a documentación. Ademais, como parte deste compromiso real, solicitamos que se axilicen os trámites administrativos necesarios para facilitar a apertura da Casa de Castelao en Rianxo neste ano tan sinalado. Esta apertura debe garantir un acceso adecuado para a veciñanza e visitantes un mínimo de días ao mes, permitindo que a súa memoria se converta nun verdadeiro motor cultural e turístico para o municipio. Non podemos desaproveitar a oportunidade de transformar este espazo nun punto de encontro para a divulgación e estudio da súa obra, convertindo nun referente de patrimonio cultural galego. Rogamos que a Xunta de Galicia do Partido Popular asuma a súa responsabilidade e despois de máis de 14 anos se consiga un fito histórico para Rianxo e para Galicia. E, sobre todo,
para os rianxeiros, que é a apertura da súa casa, a súa compra, que se musealice a súa casa e que a xestión sea 100% pública con recursos autonómicos. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Bueno, vanme permitir que neste punto que o defenda, por dicirlo desta maneira, eu como concelleiro de Cultura, na cal nesta moción estamos prácticamente de acordo coa moción, sí que non discrepamos un pouco aí no punto terceiro, cando se fala da pouca programación que ten este Concello relativa ao ano Castelao. Dende hai anos, no Concello de Rianxo, dedícase o mes de xaneiro íntegramente a Castelao. É dicir, o que se denominou no seu día e continúa agora como Actos Castelao. Neste ano coincidimos todos como o ano Castelao para este grupo de goberno, para esta corporación, para este Concello. O ano Castelao, por parte deste grupo de goberno, xa comezou en decembro do ano pasado. En decembro do ano pasado inauguramos o ano Castelao para nós cunha exposición que era o retorno a Galicia dunha exposición que veu dende Pontevedra, unha exposición fotográfica de Xan Carballa, ao cal levou a colaboración do Concello e do Museo do Arte Grabado de Artes, unha exposición que estuvo desde decembro hasta principios de xaneiro. Continuou cunha segunda exposición no mes de febreiro, Os homes por Castelao, na colección de Roberto Taboada. Tivemos tamén non só exposicións, tivemos a música por parte do grupo de Viselas, creo que foi no mes de xaneiro. Tivemos teatro no mes de finales de xaneiro, febreiro, tivemos do dúo Bagdades no marco dos Actos Castelao. Ahora mismo inaugurouse o viernes pasado unha escolma de traballos realizados pola terceira aula sociocultural do Gravado, unha exposición que está exposta agora e estará exposta hasta o 19 de abril. Temos previsto, de aquí en diante, teremos teatro, teremos concertos, teremos música, por dicir algunhas. Teremos teatro do Teatro Silvadeiras, do Concello de Allariz, máis ou menos no mes de outubro. Teremos teatro no mes de setembro por parte de Mofe e Befa, dos teatrais de excéntricas, dos dous de sempre, de Castelao. Teremos un importante acto en Rianxo, o que se denomina no Bicum Cantar, dos alumnos dos conservatorios de Galicia, que estamos falando en torno a 500 rapaces que estarán aquí no mes de junio durante un fin de semana en colaboración co Consello da Cultura Galega. Temos previsto tamén para o remate a clausura dos concertos do ciclo de bandas, un concerto da Escola de Música de Rianxo xunto co Teatro Airiños da obra Retrincos de David Fiuza, que faremos alá por setembro. Tamén teremos teatro escolar. Tenemos teatro escolar do grupo de teatro Migallas, ao cal representarán Pegadas de Castelao. Teremos os Quinquilláns, unha función para os rapaces aberta, neste caso dirixida aos rapaces de instituto. Teremos tamén unha exposición dun rianxeiro afincado en Vilagarcía, que son uns cuadros basados nas obras de Castelao por Fran Farrapos. Teremos tamén distintas exposicións. Teremos unha exposición grafista producida por a Fundación, ao cal teremos a finais
de ano exposta no auditorio. Teremos cine que teremos unha longametraxe antes de nós sobre a vida de Castelao que se rodou, creo que como ben saben, o ano pasado aquí no Concello, está en produción e aquí se expoñerá. Teremos teatro para as familias, títeres, teremos unha obra importante, O corazón á intemperie, de Castelao, da compañía Fantoches, que esta mesma semana esa compañía está na Cidade da Cultura. Temos colaboracións ca Asociación de Radioaficionados que farán unha salida basándose no Concello de Rianxo que quixeron incorporar dentro de sitios a visitar representativos para eles. É unha colaboración que nos piden. Temos unha colaboración, neste caso, que xa é sabida por todos. Rianxo, Vila do Mar, o arte urbano. Pedímolle que este ano un dos murais sexa ou que se represente ano Castelao. Entonces pedimos que nos lo fagan. Temos encargado unha peza, unha creación ao compositor rianxeiro Antón Alcalde, unha peza orixinal a cal estrearase en Rianxo pola Escola de Música no concerto de fin de ano. Creo que hasta a día de hoxe, creo que só houve un encargo en estas líneas. Creo que temos unha programación amplia, non é unha programación cerrada, moi habitual estes días que sí que nos chegan dende todos os sitios. Ano Castelao seguramente teremos que volver a repetir a primeira exposición que a pesar de estar a pesar de estar un mes coincideu nas Navidades e, bueno, houve xente que non se enterou. É unha exposición fotográfica moi bonita, sale moita xente de Rianxo. Houve xente que se enterou relativamente tarde, entonces volveremos a expoñer unha vez que se rematen todos estes actos que para nós, os actos Castelao, non rematarán nunca, pero, bueno, témolos organizados para que rematen en febreiro do 2026. Creo que temos un amplio repertorio de actividades culturais de todo tipo, exposicións, teatro, cine, títeres. Creo que é unha boa unha boa realización de actos que vamos ter ao longo do ano, ao cal iremos añadindo algúns outros que seguramente que nos van chegando e son de interese. Eu, sen máis, abrimos un segundo turno e máis que nada aclararse as enmendas por parte dos dous partidos. Ten a palabra a voceira do BNG. Moitas grazas. Para seguir unha orde, empezando polo que comentaba o voceiro do Partido Popular, non aceptamos a proposta, a modificación proposta, xa que entendemos que precisamente foi o franquismo, o réxime franquista, o que impediu unhas eleccións democráticas, o que impediu unha normalización das institucións. Entón, creemos que non é suficiente con recoñecer a Castelao como presidente honorífico, senón que o que hai é que dignificar a súa figura, a súa loita contra o franquismo, contra esta ditadura, contra esta represión, e recoñecelo como o verdadeiro presidente de forma oficial, de forma formal de Galiza. En canto ao que comentaba o voceiro do Partido Socialista,
entendemos que xa está recollido na propia moción o estudo do Consello de Galiza, entón tampouco vamos a aceptar esta modificación proposta. E en canto á segunda proposta, o segundo punto que se recolle é apoiar a declaración do 2025 como ano castelao. Xa sabemos que xa está feita a declaración, pero simplemente a forma, o que pedimos é apoialo como unha forma simbólica de darlle máis peso a este ano, a esta declaración. De todas formas, tampouco teríamos problema en retirala, se é moito malestar o que supón. E por último, en canto ao que comentaba o conselleiro de Rianxo en Común, descoñecíamos esta programación completa e vemos que sí que é unha programación amplia e rica. Non temos problema en retirar o último punto. O único que pedimos é que se manteña esta programación e que, se é posible, que se siga ampliando para seguir ensalzando a figura de Castelao e que supoña un elo vertebrador da programación anual do Consello. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias. Pareceme un pouco duras as palabras da voceira do BNG, que xustifica que o voto dos integrantes do Consello de Galiza vale máis que os que padecían a ditadura aquí en Galicia e que non podían votar. Os membros do Consello de Galiza nunca se constituíron como goberno. Eles eran conscientes de que non podían facelo e tampouco elixiron a ninguén como presidente de Galicia. Estáme dicindo vostede que a decisión dunhas persoas vale máis que a decisión dos que estaban aquí en Galicia sufrindo a ditadura e que non podían votar. No momento en que se pudo votar, elixiuse un goberno autonómico e ese goberno autonómico elixeu o seu presidente. E iso penso que sería de valorar, e como así foi o primeiro presidente autonómico elixido polos galegos aquí en Galicia. Antes non se pudo facer porque non se deran as circunstancias, porque había unha ditadura. Entón, paréceme, non podemos apoiar, respaldar a figura de Castelao como primeiro presidente de Galicia cando non foi votado polos galegos. Entón, non podemos votar eso. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Grazas, señor presidente. Estamos tremendamente encantados de que vostede sea quen dirixa este pleno. E se hai que presentar unha moción para que vostede dirixa todos os plenos, a presentaremos. Gracias por permitirnos este segundo turno, un debate sano e que nos permite expoñer de forma clara as propostas e debatir de forma sana. Moitísimas gracias. Con respecto á proposta, ao final, vamos quitar todos os puntos. Vamos a ver, non nos parece, non é cuestión de que nos moleste o segundo punto. É cuestión de que o Concello xa apoiou. Ao final estamos representando ao pleno cando o propio Concello xa fixo esa exposición institucional. Entendo que de facelo había que facelo antes de que se declarara no Castelao, e aí sí que entendo que o pleno se emitiría a súa posición, e aí sí que o Partido Socialista evidentemente o apoyaría, igual que o apoyamos agora, pero nos parece que é irrelevante para a moción, non é por molestar. O que sí que non estamos de acordo é que accedan a quitar o punto 3, porque ao final é o punto máis importante e é o que lle afecta á veciñanza. En toda a programación que foron expoñendo o concelleiro de Cultura, hoxe presidente, hai moitos eventos que son planificados pola Xunta de Galicia e outros son da Escola de Música, como o noveno certame de Un Bico é un cantar. Entendo que o Concello poida colaborar, pero a iniciativa creo que se pode explicar desde outra perspectiva. De todas formas,
para non entrar moito en debate, o que nos preocupa realmente é que estamos fomentando a cultura do espectador. Todos os actos que expuxeron son actos onde a veciñanza de Rianxo está sentada ou de pé mirando un evento, ou participando nunha exposición ou entregándolle flores ao busto de Castelao. Non hai ningún acto participativo para a veciñanza de Rianxo. Non hai ningún acto que faga unha promoción económica en base a Castelao. Entón, non quiten o punto 3. Non quiten o punto 3. Traballemos sobre o punto 3, que é o máis interesante, que é o que lle repercute a Rianxo. Iso é o interesante. Cambiar a perspectiva de como ten que traballar a nivel cultural Rianxo. E o debate está perfecto, pero non quiten. Mantéñano. Moitísimas gracias. Perdón, recordar solo, o Partido Socialista presentou unha moción que se chamaba O mar feito tradición. Si recordan, rebobinen, busquen ese pleno, busquen esa moción e aí poderán encontrar algunha proposta que seguramente poida encaixar en esta situación. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Pregunto yo ao BNG, entonces, por retiran algún punto, añaden algún punto, retiramos o punto 2 e retiramos o punto 3 porque sí que entendemos que a programación relatada é rica e amplia, aínda que entendemos que pode seguir ampliándose, seguir aumentando, pero recoñecemos tamén o traballo que vemos que se está facendo por parte do Consello e por parte do Consello apoiando as diferentes asociacións e organizacións do resto do Consello. Ben, entonces pasamos á votación con un único punto que sería o punto primeiro. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Partido Popular. Pasamos... Pasamos ao punto número 6, que é unha moción do BNG da Plataforma Só Sanidade Pública para solicitar o apoio á manifestación do 6 de abril. Ten a palabra a voceira do BNG. Moitas grazas. Bueno, hoxe traemos esta moción por petición da propia Plataforma Só Sanidade Pública, un pouco por necesidade, non, de denunciar a situación que se está vivindo coa sanidade pública. Non hai que explicar moito máis. Aquí en Rianxo xa estamos vivindo de primeira man a falta de persoal sanitario no propio centro de saúde e no propio PAC. Sen máis, leovos a exposición de motivos. A Plataforma Só Sanidade Pública de Galicia, despois da gran manifestación celebrada cun enorme éxito en Vigo, organizada pola Plataforma de Vigo e o resto de plataformas da área sanitaria, acordamos convocar unha nova manifestación en Compostela o día 6 de abril ás 12 horas dende a Alameda. Dada a nula resposta da Xunta de Galiza e da Consellería de Sanidade ás reivindicacións que expuxemos de incrementar os recursos, mellorar a organización e o funcionamento da atención primaria, reactivar e aproveitar plenamente os recursos dos hospitais públicos para afrontar o incremento das listas de agarda e frear a deterioración, desmantelamento e privatización de todo o sistema sanitario público galego por parte do PP galego. As organizacións que formamos parte desta alianza social e profesional consideramos fundamental o apoio dos consellos como administracións máis próximas aos problemas da cidadanía e pedimos o apoio ás reivindicacións que expoñemos de maneira consensuada. Máis atención primaria, centros de saúde e PACs dotados de persoal suficiente de todas as categorías, ben equipados, accesibles en 24-48 horas como máximo, consultas presenciais á solicitude do paciente, reorientar a atención primaria á promoción, prevención, traballo comunitario e participación social. Máis atención hospitalaria, utilización plena dos recursos instalados en hospitais mañá e tarde, recuperar recortes nos hospitais comarcais, acabar coa política de concertación coa privada,
restitución ao sistema público dos centros privatizados, plans para reducir listas de agarda e a non ocultación das mesmas, acabar coa precariedade laboral e recuperar a exixencia da dedicación exclusiva do persoal médico. Máis sanidade pública, incrementar o orzamento sanitario público, plan de saúde galego que adapte os recursos ás necesidades, recuperar os servizos privatizados e as áreas sanitarias pechadas, potenciar a saúde pública para combater as posibles epidemias para a saúde. Por todo o exposto, este grupo solicita á Corporación Municipal do Concello de Rianxo a aprobación dos seguintes acordos que foron propostos pola plataforma SOS Sanidade Pública. En primeiro lugar, apoiar as reivindicacións da plataforma SOS Sanidade Pública. En segundo lugar, instar ao Goberno Municipal a difundir a través dos medios ao seu alcance a manifestación convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública o día 6 de abril en Compostela e a facer un chamamento ao conxunto da veciñanza para que participe nela. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a esta moción, consideramos que parte destas premisas que se expoñen aquí, bueno, que son erróneas. Si é certo que todos queremos todo o mellor para a sanidade, non? Queremos os mellores médicos, queremos os mellores equipamentos, os mellores servicios, pero, bueno, hai unha realidade que aquí batemos de frente e que é a falta de médicos. Ese é un problema que ten toda España, non é que sea só aquí en Galicia. É un problema que está latente desde xa fai varios anos e que non se dá solucionado. Isto, gran parte, pois recae no goberno de España. Hai que fomentar e dar médicos e auxiliares de medicina para poder contratalos, porque ahora mismo en moitos centros de saúde cae de baixa un médico e non se pode contratar. Non é porque non se queira contratar a outro médico substituto, é que non os hai. Non hai. Entonces, ante esa primeira premisa, é un problemón que temos aí diante que non se dá solucionado. Con respecto ao grupo, á plataforma, pois, bueno, é unha plataforma que promove esta iniciativa legislativa é unha entidade fundamentalmente partidista que non ten interese algún pola mellora da sanidade pública, senón que ten como obxectivo exclusivo atacar a Xunta e ao Partido Popular. Con respecto aos orzamentos, bueno, pois, os orzamentos do Sergas aumentouse un 45,8% en relación co que aprobou o bipartito no ano 2009, mentre aquel tiña 3.655 millóns, o do 2025 temos 5.331,75 millóns de euros, 1.676 millóns máis. O sea, estánse dotando fondos. E non se trata só de investimento en construción de hospitais, que tamén, senón moi boa parte en investimento en persoal. En relación ao 2009, os orzamentos en gastos de persoal aumentaron un 43%, máis de 668 millóns de euros. No ano 2009 gastouse 1.556 millóns para todo o persoal do Sergas. E no ano 2025 vanse a gastar 2.224 millóns de euros. Así mesmo, nunca antes houbo tantos profesionais contratados, máis de 45.000, un 24% máis que no ano 2008, cando había 36.000. Máis de 8.700 profesionais máis ao día traballando na sanidade pública respecto a cando gobernaba a esquerda. A media diaria de profesionais en 2008 eran 36.256. E a media diaria de profesionais no 2022 son 43.000. O sea, hai máis recursos, estánse poñendo máis recursos. Entonces, pero o gran problema que ten hoxe en día a sanidade é a falta de sanitarios. E outra das cousas que tamén me chama aquí a atención, unha das cousas que piden é acabar coa política de concertación coa privada.
Eu non vin a estes grupos manifestarse en Madrid polo paquete que vai a dar agora o goberno polos servicios de Muface. Unha prestación de servicios de sanidade aos funcionarios públicos, que vai a recaer en quen? En empresas privadas, a Sisa e a Deslas. Como se come isto? Isto non se come así con patatas. O sea, están pedindo a eso, que reducción da concertación privada, e o Goberno Central está redundando en aumentar estes servicios de Muface, e non vin a esta plataforma protestar por ese paquete. Entonces, é incongruente totalmente. Por iso vamos a votar en contra. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Grazas, señor presidente. Señores do Partido Popular, o Álvaro Cunqueiro xa ten un sobrecuste de 470 millóns, co cual xa quedaría a mitad do importe que dixo, e seguramente en 2 semanas volvan a cambiar de opinión, como fixaron co paquete anterior. Primeiro era catástrofe. Despois abriremos un turno de palabra. Continúa, voceiro, por favor. Os datos non cadran. Din que hai máis recursos, din que hai máis inversión, din que hai máis de todo, pero en cambio tamén hai máis lista de espera. Entón, onde está a máxima? Non hai médicos. Señor presidente. Por favor. Continúa. Datos que son reales. Mira, o 28 de novembro, o aquí presente Sofía ia ter unha revisión ao mes para saber se respira ben ou non respira ben. Podo constatar que sí que respira ben. Non tiña carreira de medicina, pero tampouco tuve a revisión que tiña que ter en decembro. Estamos chegando a abril. Esta semana non había pediatra de mañá, non sabemos o motivo, se algo puntual ou non, pero de tarde houve atención telefónica. As citas volven a estar con máis de 2 semanas. O que fixo o Partido Socialista cando foi a manifestación aquí en Rianxo, ademais, foi darle un marxe, porque as promesas que facía o Partido Popular era de mellora. E entendemos que ante esa situación o Partido Socialista actuou de forma responsable e esperamos ese tempo prudencial a ver se había a mellorar. E non será. Fai vostede alusión á veracidade dos feitos da plataforma. Nós tamén facemos alusión á veracidade dos informes de Altri. Creo que vostedes dicen que sí que están ben, pero tamén consideramos que os informes e as reivindicacións que fai a plataforma tamén están moi ben. Con respecto á moción, o Grupo Municipal Socialista de Rianxo reafirma o seu compromiso na defensa da sanidade pública universal e de calidade. Como manifestamos en múltiples ocasións, compartimos as reclamacións da plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia e participamos activamente nas súas iniciativas, tanto a nivel municipal como a nivel autonómico. Neste sentido, o Partido Socialista leva tempo denunciando o desmantelamento da atención primaria e a privatización progresiva do sistema sanitario público galego por parte da Xunta de Galicia, gobernada por o Partido Popular. Como socialistas, levamos estas demandas ao Parlamento de Galicia, presentando iniciativas para aumentar o financiamento sanitario, reforzar os servicios hospitalarios e mellorar as condicións laborais dos profesionais sanitarios. Apoiamos a manifestación convocada pola plataforma para o vindeiro día 6 de abril en Compostela e animamos a veciñanza de Rianxo a que participe nesta movilización tal como fixamos nas convocatorias anteriores. O compromiso do noso grupo coa sanidade pública non é un feito puntual, senón que é unha línea de traballo constante que seguiremos defendendo en todas as institucións. Solicitamos hasta el fin de hora. ¿Sí? ¿Sí? Sí. Vale. Solicitamos incluir neste punto de apoio a seguinte enmenda, donde o Concello de Rianxo porá os medios necesarios para a difusión da información nas redes sociais municipais e instalacións municipais. E o alcalde, como presidente da Mancomunidade, fago a mesma exposición que se promoveu dende dita institución a semana pasada con Altri, e facilitar o desplazamento de ser o caso con saída dende Rianxo, non dende Té. E no caso de redactar un bando que sexa difundido polas parroquias,
así como facilitar os medios necesarios para a asistencia á manifestación. Imos generar un novo concepto que é o bando web. A finalidade do bando, señor presidente, informe o alcalde, que faga difusión polas parroquias. Ao final, cando a xente non acude aos eventos, é porque non utilizamos medios de información o mellor que non chegan a todo o mundo. Por iso, por todo o exposto, votaremos a favor desta moción, ratificando o noso apoio ás reclamacións da plataforma e á difusión da movilización convocada. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Dan a palabra á voceira de Rianxo en Común. Grazas, presidente. Boas tardes a todos e a todas. Como saben, a situación da sanidade pública de Galicia en xeral é mala, máis en particular cando falamos do noso municipio, porque todos a padecemos. Primeiro, o peche do consultorio de Tragoña, logo a continua falta de persoal en todas as súas especialidades no Centro de Saúde de Rianxo, a falta de PAC, a tardanza en multitude de ocasións de máis de 15 días para ter unha cita médica, etc., etc., etc. Como saben, é coñecido que desde o Grupo Municipal de Rianxo en Común participou e participa activamente en distintos actos ao longo dos anos da existencia do grupo, non só a favor da sanidade pública, sino tamén en apoio á plataforma e en outras varias, pero como non podía ser de outra maneira, votaremos a favor da proposta. Moitas gracias. Voulle pasar a palabra á voceira do BNG e pidolle tamén que nos aclare si acepta os puntos, as emendas do Partido Socialista. Ten a palabra a voceira. Moitas gracias. Bueno, comezando por orde, quería dar resposta ao que comentaba o voceiro do Partido Popular, que decía que, bueno, que queremos os mellores médicos, os mellores equipos. Non estou de acordo. Non queremos, non estamos demandando os mellores médicos ou os mellores médicos. O que queremos é ter médicas, precisamente. E queremos que sexan médicas de atención primaria e no resto de servizos a nivel hospitalario, a nivel de urxencias, pero sobre todo na atención primaria, que é a área, a parte da sanidade que máis se está vendo afectada e é o elo fundamental que si cae a atención primaria van caendo o resto de estructuras da sanidade por como está deseñado, por como está planteado. Entón, queremos médicas de atención primaria que poidan ofrecer unha atención de calidade aos pacientes dun xeito translacional, transxeracional, transversal, que a médica de atención primaria que temos se manteña ao largo do tempo, o que vai facilitar a relación médica-paciente, vai a facilitar a adherencia aos diferentes tratamentos, vai a mellorar, o sea, veuse en estudos que mellora a saúde das propias pacientes. Sí que hai médicas, o que non hai médicas dispostas a unhas condicións de traballo, unhas condicións laborais que as maltraten. Non están dispostas a contratos de meses, de semanas, incluso de días. Non están dispostas a esas condicións de traballo, non están dispostas a xornadas laborais que se alargan, a listas de pacientes inabarcables, a ter que botar aos pacientes da consulta, non ser capaces de realizar unha atención médica de calidade. Non están dispostas a ver como os recursos da sanidade, os que deberían estar destinados á sanidade pública, se están derivando á sanidade privada, como pacientes que están pendientes de probas, pendientes de consultas nas diferentes consultas das especialidades hospitalarias, se están derivando a hospitales privados e concertados, non están dispostas a aguantar estas condicións de traballo. Entón, o problema non é que non haxa médicos, o problema non é que haxa que formar máis médicas, que haxa que buscar máis médicas, o problema é que hai que coidar as médicas que están aquí, as médicas, as enfermeiras, as seladoras, as auxiliares de enfermería. Hai que coidar o persoal que temos aquí, darlle unhas condicións de traballo dignas.
E por outro lado, en canto ao que estaba comentando o Partido Socialista, a proposta que traen de emenda, entendemos que, que no punto 2 xa está recollido que o Goberno Municipal que vai a difundir a través dos medios que estén ao seu alcance, pero, si entenden que o hai que puntualizar e que o hai que matizar e poñelo de forma máis explícita, non temos problema en enjadir o que propoñedes. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Non sei se alguén máis quere intervir. Entonces, añádese algo a parte do segundo punto. Si, o que comentaba, non sei se podes volver a comentarlo, si, eso. Espera. Sí, agora, encende. Gracias, señor presidente. A emenda propón que o Concello de Rianxo porá os medios necesarios para a difusión da información nas redes sociais municipais e instalacións municipais e o alcalde como presidente da Mancomunidade faga a mesma exposición que se promoveu dende a Mancomunidade a semana pasada. Facilitar o desplazamento de ser o caso e no caso de que se emita un bando, pois que se xa exposto de forma presencial nas parroquias. Moitas gracias. Moitas gracias. Entón pasamos á votación incluindo esa emenda. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Partido Popular. Ben, continuamos co seguinte punto da orde do día, que é o punto número 7, que é unha moción do BNG en relación á construción da residencia pública de Rianxo. Ten a palabra a voceira do BNG. Moitas gracias. Nos traemos esta moción hoxe aquí porque entendemos que a construción da residencia pública do noso Concello é un tema con que consideramos moi relevante. É un proxecto que iniciamos no anterior goberno. É un proxecto que se iniciou con moita ilusión, con moitas ganas, tanto por parte das persoas que formaban parte do goberno como polo resto do Concello, que veu este proxecto como algo moi esperanzador e que vai a supoñer un gran beneficio sobre os veciños e veciñas. E vemos con preocupación como este proxecto está parado e vemos que preocúpanos. É por eso que traemos esta moción aquí, para intentar darlle un pulo, volver a traelo sobre a mesa e que se traballe canto antes posible. Paso a ler a exposición de motivos. O 31 de marzo do 2023 foi asinado un protocolo polos representantes da Deputación da Coruña e os concellos de Ordes, As Pontes de García Rodríguez e Rianxo, que tiña como obxecto establecer as bases de colaboración entre a Deputación da Coruña para a construción de 3 residencias de maiores que serían xestionadas pola propia Deputación. Neste senso, o pasado 6 de outubro de 2023, asinábase despois deste protocolo un convenio de cooperación entre a Deputación Provincial da Coruña e o Concello de Rianxo para a redacción deste proxecto básico de construción dun centro residencial de maiores co fin de elaborar o plan de viabilidade económica, de acordo co artigo 68.2a da Lei de Servizos Sociais de Galiza. Na exposición de motivos sinalábase que a raíz do estudo realizado pola Deputación Provincial para a diagnose e plan de acción en materia de servizos sociais na provincia, detectouse unha eiva significativa de dotacións destinadas a maiores, especialmente de tipo residencial. As residencias existentes no territorio non responden á demanda real, ademais de ser en moitos casos de titularidade privada. Froito do sistema existente, moitos maiores vense lonxe do seu entorno ao non existir recursos próximos, fomentando un desarraigo e unha imposibilidade de seguir vinculados ao núcleo familiar, ocasionando episodios de soidade non desexada. Por outra banda, continuaba sinalando como a pandemia puxo de relevancia a necesidade doutro modelo residencial, de menor escala, e afastado do modelo clásico similar a unha instalación hoteleira, por un modelo máis asimilado a un conxunto de apartamentos, vinculado ao entorno e en consonancia cos novos modelos observados noutros países europeos.
Froito desta necesidade, nacería a vontade da Deputación Provincial de facer un proxecto piloto para a redacción dos proxectos básicos de 3 residencias de carácter comarcal, en localizacións escollidas polo seu debalo demográfico. Concluía que as localizacións idóneas para este proxecto piloto de residencias son Ordes, as Pontes de García Rodríguez e o noso Concello Rianxo. Na cláusula primeira, o obxecto apuntaba que o convenio tería por obxecto a posta a disposición por parte do Concello de Rianxo dos terreos necesarios para realizar as tomas de datos e estudos xeotécnicos necesarios para a redacción dun proxecto básico de construción dun centro residencial de maiores no Concello e establecer as bases de colaboración entre a Deputación do Concello e o Concello de Rianxo para a redacción do proxecto básico por parte da Deputación, co fin de elaborar o plan de viabilidade económica exixido polo artigo 68.2a da Lei 13/2008 de Servizos Sociais de Galiza e a acreditación dos requisitos establecidos no artículo 7.4 da Lei 7/1985 de bases de réxime local. Na súa cláusula segunda, sobre posta a disposición dos terreos, incorporaba o seguinte: para a futura redacción do proxecto básico de construción do Centro Residencial de Maiores, o Concello de Rianxo comprométese a pôr a disposición da Deputación os seguintes inmobles, coa finalidade de realizar as tomas de datos e estudos xeotécnicos necesarios para a redacción do citado proxecto básico no SAU Rianxiño Z13, referencia catastral, así, a que comenta. Transcorrido máis dun ano da sinatura deste convenio, e dado que non nos consta que se teña producido a posta a disposición no pleno destes terreos, pretendemos, con esta moción, axilizar a súa tramitación coa aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instamos ao Grupo de Goberno do Concello de Rianxo a poñer a disposición dos citados terreos en Rianxiño que sinala a cláusula primeira do convenio coa Deputación, para non dilatar un servizo que se nos antolla fundamental para o Concello. En segundo lugar, entendendo que unha posta a disposición de terreos municipais implicará un expediente administrativo e a aprobación plenaria, reiterar o apoio por parte dos diferentes grupos da corporación e comprometerse na resolución áxil do que poida ser da nosa competencia. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Entendemos que no debir deste proxecto, pois que vai moi lento. Antes das eleccións municipais, pois bueno, era todo parabéns, isto parecía que iba a ser inmediato por parte da Diputación, o feito de facer aquí a residencia. A día de hoxe, ainda non teñen feito o proxecto, por parte do Concello, se non me equivoco, ainda non se puxe a disposición da Diputación estes terreos. Por eso entendemos axeitada esta moción e esperemos que isto se acorte no tempo e que poidamos ter en Rianxo as instalacións que nos merecemos. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Grazas, señor presidente. Creo que non corresponde neste punto facer unha exposición como a que fixo o señor do Partido, o voceiro do Partido Popular. Recordarlle a vostede que en 2023, cando fara dese periplo e desas fotos e desa parte de exposición pública, como di vostede, recordarlle que vostede en Canal Barbanza, no primer debate que tivemos, ante a pregunta do voceiro do Partido Socialista que lle reiterou estas 3 veces, si vostede non é alcalde, Rianxo vai dispoñer dun centro de día? Si vostede non é alcalde, Rianxo vai dispoñer dun centro de día? Fágame a pregunta, por favor. Perdón. Pídolle que non interrumpa, depois abriremos un segundo turno de palabra, a cal podrá defender ou dicir o que considere oportuno. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do PSOE. Grazas, señor presidente. Si me corta de forma automática, depois acórdame de darlo, senón pásame igual que me pasou antes. Moitas gracias. Reitero as palabras porque é unha grabación e accesible e pública a todo o mundo e se pode ver. Reiteramos de novo, se vostede non é alcalde, Rianxo vai dispoñer de centro de día, e a súa resposta foi sí. Entonces,
as grabacións están aí para poder velas, sin máis. Non íamos perder o tempo neste punto. Necesitamos máis implicación, señores e señores de Rianxo en común. Que os grupos da oposición teñamos que traer outra vez unha moción, neste caso o Bloque Nacionalista Galego, para solicitar información, para empuxar ao grupo de goberno a que se preocupe sobre a residencia, eu creo que non é de recibo para a veciñanza. Eu creo que teñen que vostedes recapacitar un pouquiño sobre ese posicionamento e empuxar un pouquiño máis. Vemos de forma continua e temos aquí unha exposición sobre diversas publicacións que houve en diferentes medios e nos sorprende que algunha delas é un corta e pega da que fixo o presidente da Diputación. É dicir, o alcalde parece que simula estar en reunións que non estuvo. E se vedes as exposicións, é que dá a ver de que sí que houve unha preocupación ao respecto. E o que nos manifestan dende a Diputación, cando vostedes din levanten o teléfono e chamen aos seus compañeiros, ou levanten o teléfono e falen co Estado, ou levanten o teléfono e falen coa Diputación. Nunca respondemos, é verdad que nunca respondemos. Nós xa o facemos. E cando preguntamos é porque xa fixemos a consulta con anterioridade. Entonces, o que se nos transmite é exactamente eso. Por iso alabamos que o partido do BNG traia esta moción e expoña realmente cal é a situación que estamos vivindo con esta situación. E que sea un punto de inflexión, que sea unha crítica constructiva. O PSOE de Rianxo comparte a importancia de avanzar na construción da residencia pública de maiores en Rianxo e a necesidade de garantir unha tramitación áxil para a posta en disposición dos terreos municipais segundo o convenio asignado coa Deputación da Coruña. Con todo, consideramos esencial establecer un mecanismo estable de seguimento que permita avanzar no proxecto e previr posibles dificultades na súa execución. Por iso, voltamos a insistir na creación, en enmendar a proposta do BNG e propoñer unha emenda para a creación de novo dunha comisión de seguimento integrada por representante da Corporación Municipal, da Deputación da Coruña, de ser o caso, e, sobre todo, dos axentes sociais de Rianxo, que se encargan de supervisar o desenvolvemento do proxecto e, de novo, que calquera membro poida ser o convocante desta comisión. E, ademais, que esta mesma comisión poida tamén valorar situacións relacionadas co centro de día, co obxectivo de garantir unha mellora integral dos servicios asistenciais para as persoas maiores de Rianxo. Volvemos a reiterar, o Partido Socialista non ten información ningunha a día de hoxe sobre o proxecto do centro de día. E o digo alto e claro, o Partido Socialista de Rianxo non ten información ningunha do proxecto do centro de día. Deste xeito, aseguramos que a tramitación da residencia pública se realice cun seguimento transparente e continuado, ao tempo que reforzamos o compromiso coa atención aos nosos maiores. Esta proposta permite dotar de maior transparencia e eficacia ao proceso, asegurando que a residencia pública avance sen dilatacións innecesarias e atendendo ás necesidades reais da veciñanza. Sería tamén de interés para o Concello de Rianxo que o goberno de Julián Bustelo tivera a ben convocarnos para explicarnos este tipo de propostas, en que lugar está a tramitación municipal e, sobre todo, que o Partido Socialista, de novo, se mostra favorable para conseguir impulsar e axilizar calquera situación que corresponda con respecto á residencia pública de Rianxo. Debe haber vontade municipal, debemos de crear de novo eses espacios de diálogo e por eso lle rogamos que recapaciten sobre a súa atitude durante esta legislatura e generen eses espacios positivos de diálogo. É beneficioso para a corporación municipal e, sobre todo, que é beneficioso para a veciñanza. Por todo isto, manifestamos o noso apoio á moción presentada, sempre que se incorpore, evidentemente, a emenda expostos, convencidos de que así garantimos un seguimento serio e responsable dun proxecto fundamental para Rianxo. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Grazas, presidente. Como saben, Rianxo é un dos 3 concellos, xunto con Ordes e As Pontes, que vai acoller unha destas residencias públicas promovidas pola Diputación da Coruña.
residencias que van a supoñer a posta en funcionamento dun novo modelo de residencia, un modelo no que o fundamental, como non podía ser doutra maneira, é o benestar das persoas usuarias destas instalacións. Un modelo que estamos convencidos que vai a ser o exemplo a seguir nas futuras residencias, tanto públicas como non públicas. Como todo o mundo sabe, a comezos desta legislatura asinouse un convenio entre a Deputación da Coruña e o Concello de Rianxo para avanzar na materialización desta residencia no noso municipio. Un concello que efectivamente recolle unha serie de obrigas, unha serie de compromisos por parte de cada unha das dúas administracións, entre elas a posta a disposición dos terreos por parte do concello. E así está asinado. Outras obrigas correspóndenlle á Deputación da Coruña, como é o caso da redacción dos estudos xeotécnicos previos, así como do proxecto técnico de obra. Un proxecto técnico que ten que incluir unha serie de pregos, de condicionantes que foron recentemente deseñados nunha comisión de traballo constituída para tal efecto. É á Deputación da Coruña a quen lle corresponde licitar estes traballos e será en paralelo a isto, en particular, unha vez coñecidos os resultados destes estudos xeotécnicos, cando se poida tomar a decisión definitiva sobre a parcela, os terreos que o Concello ten que poñer a disposición da Diputación para o inicio dos traballos de construcción. A día de hoxe, todos temos na cabeza unha ubicación para a construcción desta residencia. Só queda verificar cos estudos xeotécnicos que non haxa ningún tipo de inconveniente. En paralelo, unha vez coñecidos os resultados, será cando se materialice tamén esa cesión de terreos. Sobra decir que se mantén un contacto fluido e continuo coa Deputación para ir avanzando neste tema. Aínda recentemente, o alcalde tivo un encontro co presidente onde se repasaron varios asuntos, incluído este mesmo, repasando as últimas novidades ao respecto, onde tamén trasladou o presidente ao alcalde como fora ese encontro coa concelleira de Política Social, onde tamén se lle informou deste proxecto, asumindo o compromiso por parte da Xunta de Galicia para involucrarse na medida do posible. Polo tanto, cando haxa avances que comentar, así se fará. Moitas gracias. Abrimos un segundo turno de palabra, a cal tamén facemos referencia a se aceptan a emenda que solicita o Partido Socialista. Ten a palabra a voceira. Gracias. En canto a proposta que fan de emenda, imos aceptala porque parecenos moi interesante a proposta que facedes de unha comisión mixta coa Deputación e cos diferentes axentes sociais e, bueno, que axude a impulsar e a darlle movimento a este punto. Así que aceptamos a emenda. Partido Popular. Sí, moitas gracias. Con respecto a este punto da residencia, lamentar a lentitud que se vai desarrollando. Como xa dixen, previo ás eleccións, sacouse fotos, parecía que iba a ser inminente xa a construcción da residencia. A día de hoxe ainda non temos un proxecto encima da mesa para poder valorar como vai ser esa residencia. Dame que pensar que isto máis ben é un artimañas electoralistas facelo alargar para que nas próximas eleccións volva a estar encima da palestra o tema da residencia, porque isto vai a modiño, demasiado modiño. Con respecto ao centro de día, Óscar, se non son alcalde, eu non vou poder facer o centro de día. E reitero, se fora alcalde, o centro de día sería unha realidade, porque conseguiría os apoios necesarios para telo operativo, porque somos a vergonza da comarca, que non temos ese servicio. Estuvestes gobernando e non conseguistes, estuvo gobernando o Bloque e non conseguiron. Isto xa tiña que estar feito. Agora, claro, non sae pa diante e repito e reitero, se eu estuvese, isto sería unha realidade. Non estou no goberno, apoio as decisións e intentar e axudarei no que poida, pero non depende de min, depende do equipo de goberno e as actuacións en Rianxo fainas o equipo de goberno, está nas súas mans o poder
ter e conseguir un centro de día para Rianxo que xa vamos tarde, mal e arrastro. Moitas gracias. Moitas gracias. Pedía a palabra ao voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor presidente. Pois entristécenos moitísimo escoitar as palabras do voceiro do Partido Popular. É dicir, expoñer aquí en pleno que a Xunta de Galicia utiliza os seus recursos en base ao color de quen goberna, pois sí que é curioso. É curioso e canto menos preocupante. Non nos dá tranquilidade ninguna esa proposta e ao final verifica o que xa voz populi, que en base a quen goberne pois se obteñen uns reitos ou non da Xunta de Galicia. Non sexa negacionista, señor Castiñeiras, súmese á proposta, axude como oposición, axude ao goberno a conseguir o centro de día. Eso sí que sería responsable como oposición. E iso é o que está facendo o Bloque Nacionalista Galego e iso é o que está facendo o Partido Socialista, intentando empuxar ao grupo de goberno para conseguir a residencia. Unha diferencia moi clara. O Partido Socialista, durante a campaña electoral, nunca prometeu nada. Nunca. E non vai a facer nunca. O único que dixemos é traballo, e é o que estamos facendo. Intentando impulsar proxectos dentro do noso grupo e se nos deixan de forma compartida. E esperemos que se creen eses espacios favorables para conseguilo. E aí estará o Partido Socialista sempre. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Bueno, damos a palabra ao voceiro do Partido Popular. Trataremos de non alongar os puntos. Bueno. Hai centros de día en concellos que non está gobernando o PP. Aí o deixo. Bueno, vamos a pasar á votación. Non antes non podo deixar pasar que a competencia hoxe en día para as gestións dos centros de día é única e exclusivamente da Xunta de Galicia. É dicir, totalmente desacordo co Partido Popular nas súas afirmacións e lamentámoslo. Pasamos á votación, incluindo ese iba a decir segundo ou terceiro punto da emenda do Partido Socialista. Votos a favor? Por unanimidade. E con isto rematamos as mocións e pasamos ao turno de rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira do BNG. Gracias. Nos queremos facer as seguintes preguntas. Que pasos se teñen dado cara a municipalización ou o estudo da municipalización do SAF, do Servizo de Axuda ao Fogar, un servizo que se reclamaba no anterior goberno por parte do grupo de Rianxo en Común, reclamábase a municipalización, entón queremos saber se se teñen dado pasos hacia este proxecto. Tamén queremos saber como sucedeu que extintores no Brea Segade e no Castelao, nos colexios, non se renovaran a tempo, xa que nos consta que están ahora mismo caducados ou non renovados, non revisados dende fai meses. Como é posible que isto sucedese nun centro público, nun centro educativo, e queremos saber que se vai facer ao respecto cando se vai a producir esta renovación, esta revisión destes extintores, o cal entendemos que é un elemento fundamental de seguridade destes centros donde hai menores estudando. Tamén queremos saber, coñecimos que dende a Mancomunidade se aprobou un gasto de 500.000 euros en cámaras e queríamos coñecer un pouquiño cal é o obxectivo deste proxecto, deste gasto, en que consiste un pouco este proxecto, que obxectivos ten.
Por último, tamén queremos preguntar en canto ao cobro dos garaxes da ordenanza fiscal número 12, da taxa por entrada de vehículos que se preguntou xa no último pleno e non obtivemos resposta. Queremos saber se se vai a ampliar este cobro, esta notificación a todo o Consello, como se plantexou, ou se só se vai a cobrar ou se se vai a notificar a algunhas casas, porque hasta agora o que entendemos é que este procedimento está parado. Entón queremos saber como se vai a actuar en canto a isto a partir de agora. E nada máis. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra ao Partido Popular. Bueno, moitas gracias. Con respecto aos rogos e preguntas, pois empezamos aquí a retaila. Tema salva escaleiras do Liceo e ascensor do Concello. Xa é reiterativo, varios meses seguidos, isto non ten solución. Se o salva escaleiras do Liceo está obsoleto ou ten falla de repostos, pois haberá que mirar por un novo. O que non é viable é que mes tras mes tras mes estea sin operatividade. O ascensor do Concello sigue estando inoperativo. Trasládasenos desde o grupo de goberno que se están facendo actuacións, pero isto non dá avanzado. Entón, queremos saber o estado actual no que se encontra e a ver se nos poden marcar un plazo para que estea operativo, porque isto xa é cansino. Reiteramos outra vez a pregunta. Os contenedores soterrados da Ribeira están sin uso, eliminan prazas de aparcadoiro, risco de tropezos, enganchóns, é un riesgo o estado no que están. E recordemos que fai pouco houve unha sentencia judicial de indemnización por caída dunha persoa no paseo. Non quixera que tuveramos que desembolsar máis cartos por caídas de xente por tropezar con este pavimento que está ao lado dos contenedores soterrados e que están en mal estado. Marquesina do lugar do Regueiro en Isorna está sin cristal lateral e necesita sustitución. O tema das marquesinas en Rianxo pois dá bastante que pensar. Temos unha a da parada de autobuses aí xunto a Quenxo. Esa marquesina dá asco, chea de cartelería, e aparte na zona que non ten cartelería está chea de adhesivos. Eso non se limpiou, por lo menos en fai nesta legislatura, dudo que se limpiara. Entonces, recordo que as marquesiñas non son espacios publicitarios, e a tal efecto deben estar libres de publicidade, e se fai falta meter publicidade, pues habilitar uns paneles para iso, pero as marquesiñas deben estar limpias e higiénicas e cos servicios bancos e cristaleras adecuadas para protexer aos veciños que se resgardan ali e esperan polos autobuses. Entonces, quería saber se hai un plan para adecentar as marquesinas e actuar canto antes. Na ponte de Catoira, no tramo da Diputación da Coruña, pois hai un socavón bastante grande. Entonces queríamos saber se notificou a Diputación para o seu arranxo e, saber a situación na que está. Tamén reiterar que cos temporales estes acontecidos tamén a parte do tellado da pasarela tamén vou polo aire, saber se notificou. No paseo marítimo, sabemos que as baldosas están moitas deterioradas, hai socavóns, hai risco de mancarse, pero tamén vemos con grande preocupación o estado da ponte de Té. O balaustre metálico está moi deteriorado, ten buracos grandes co risco e perigo de amputación ou cortes en zonas que están totalmente oxidadas. Entonces, quería saber se hai un plan para actuar neste senso e mellorar a ponte, tanto o pavimento de madeira da ponte como a balaustrada metálica que está moi mal estado.
O ano pasado tamén no paseo tamén xa se comentou o estado no que se atopan as fontes de auga potable ao largo do paseo. Eu creo que deben estar casi todas inoperativas, moitas con parte da estrutura rota, deteriorada polo óxido, algunha que estaba rota ou con deficiencias foi retirada e non se repuxo. Entonces creemos que é necesario repoñelas, atendelas, facer o mantenimento correspondente e telas operativas en bo estado, porque a imaxe que damos é un pouco pésima. Tamén na zona de Carballal, xunto á plaza, hai unha mesa de madeira que, bueno, que non faltan os bancos e a mesa tamén está deteriorada. Pregamos a súa reposición. Recordar que no pleno anterior solicitei, preguntei se había un plan de ratización por parte do Concello as zonas onde se actuaba. Non se me remitiu copia do plan de ratización, quería saber se hai algún en vigor e bueno, se se vai a actuar nas zonas conflictivas. Moitas gracias. Moitas gracias. Dá a palabra ao voceiro do Partido Socialista. Grazas, señor presidente. Presentamos unha serie de preguntas escritas, como ven sendo habitual neste grupo. Entonces, quería saber como procedemos a súa lectura, se facemos a exposición continua, se hai pregunta-resposta ou como se procede. Non fai a lectura continua. Procedemos entonces á lectura das preguntas remitidas por rexistro e enviadas ao email no día de onte ao señor alcalde. A pregunta número 1 e pregunta sobre o proxecto de unificación dos baixos dos mestres. Se nos indicou no pleno pasado que volveremos a levantar o teléfono e nos puxéramos en contacto coa Diputación e reiteramos que eso xa o tiñamos feito. O 10 do 24 un requerimento ao Concello de Rianxo para solucionar unha serie de deficiencias no proxecto e non nos consta resposta a día de hoxe, co cual non é cuestión da Diputación, como indicaba o alcalde, sino que entendemos que debe ser o Concello de Rianxo que emita esa resposta e subsanea os requerimentos que lle solicitan. Entonces, o que solicitamos é en que situación está ese proxecto, porque é de vital importancia para o Partido Socialista e, sobre todo, que é de vital importancia para a veciñanza de Rianxo e para o tecido asociativo de Rianxo. E, sobre todo, que lle daría garantía ás futuras familias que se incorporarán ás vivendas superiores. Eso sería responsable por parte dun goberno e entendemos que o noso traballo é preguntar como está. Pregunta número 2. En que situación está o pago medio a proveedores en Rianxo? Salía publicado, creo que, bueno, hai unhas semanas o dato de que no cuarto trimestre de 2024 o pago medio creo que era sobre 72 días. Igual me equivoco no dato, pero 70 días sí que eran. E nos salía unha media anual de 62 días. Sabemos que hai facturas que levan máis de un ano sen pagarse, entonces queremos saber en que situación está ese pago de facturas, como se están facendo os pagos. E entendo, disculpa que lle faga esta pregunta, pero que entendo que sexa o alcalde quen debía de respostar a estas cuestións. Lamentamos que non estea hoxe aquí e esperemos que se recupere. E saber como se está facendo, como se está afrontando o pago da luz cando no orzamento é unha partida infravalorada e sabemos que os custes son de casi 300.000 euros máis do que aparece presupuestado. Pregunta número 3. En que situación está a implementación do contenedor marrón no noso Concello e que previsión ten o alcalde para licitar o servicio da recollida de lixo, dado que o 10 do 4 do 2025 remata o prazo legal para ter o contrato de lixo adecuado á nova normativa.
volvemos a preguntar e a insistir en que o uso que están facendo, e xa o fixemos en plenos anteriores sobre o contedor marrón, e levamos unha retórica terrible, pero estáse usando o contedor marrón para un fin que non corresponde. Entón, a concienciación sobre a finalidade do uso do contenedor marrón, de inicio xa estamos perdendo. É dicir, estamos indicando a veciñanza de Rianxo que o contenedor marrón é para botar todo tipo de desperdicio. Entonces, eu creo que debemos ser responsables e aplicar xa a ese tipo de situacións que xa levamos un ano e pico de retraso e poñanse as pilas para poder licitar o contrato do lixo canto antes. E, sobre todo, creo que sería moi interesante que antes de traer a proposta ao pleno se lle explicar a esta corporación en que vai a consistir esa licitación, porque hasta onde eu sei nós non temos información ninguna e chegaremos ese día e nos teremos que posicionar para saber se imos a concurrir con Boira Puebla a unha licitación dun contrato que non sabemos se nos beneficia ou non. Pregunta número 4. Cantos socorristas ten pensado contratar o Concello de Rianxo para as praias en 2025? Ten pensado o Concello de Rianxo dotar de material necesario para garantir unhas condicións de traballo dignas e seguras? Pregunta número 5. Pregunta sobre o envío de cartas de pago referentes á aplicación da ordenanza número 12. Como lle vai afectar a veciñanza do rural ás empresas do polígono de Rianxo esta emisión de cartas? En que lugares ou calles lles vai afectar o seguinte envío e que criterios están a seguir? Descoñecemos se están enviando cartas a día de hoxe. Entendemos que a exposición que fixo o alcalde en pleno e que a negativa a acollerse a moción que presentou o Bloque Nacionalista Galego para paralizar o envío de cartas e atender a demanda do Partido Socialista de modificar a ordenanza, o alcalde declinou facelo. Entonces entendemos que ese proceso se sigue activo. Entonces indíquenos, por favor, en que situación está e que criterios están seguindo. Pregunta número 6. Que está a pasar coas mocións que presenta o Grupo Socialista, xa que carecemos de información ao respecto e son propostas de interese para Rianxo? Por exemplo, estáse solicitando a mellora do paseo marítimo, porque xa indicamos 1001 veces que a xente no paseo marítimo, cando cae de día, e esa moción non foi aprobada en pleno. Está a moción presentada. Entón, indíquenos en que situación está. Presentou outra moción o Partido Socialista para instar a Costas a que modificara as bandillas da ponte de Té do paseo e a modificación das tablas porque a xente cae de día ali. Entón, non sabemos en que situación están as propostas, por iso era importante esa comisión número 6. E, sobre todo, porque nos evitaría, repetir e reiterar propostas que xa están feitas. Podían explicarnos o señor alcalde, ou neste caso o señor presidente, o estado das obras pendentes de finalización